pues queríamos dar esta rolda, también mencionando un poco o debate de onte, que en torno ao peche de camas e a falta de resposta por parte da conselleira, a noso entender produciuse un feito gravísimo, que foi non só a propia falta de resposta, que xa estamos acostumados, que non dera os datos dos números de camas, ni siquiera nin os de 2015, pero ni siquiera os de 2014, en cada centro, nin tampouco das vacacións que van ser cubertas dos propios profesionais do Servizo Galego de Saúde en verán, nin nas que se cubriron o pasado ano, xa non eso, que tamén é grave, sino o propio feito de que a propia conselleira, que en teoría debería defender a sanidade pública, se referise á apertura de camas en verán como a un derroche. A nos parece non un feito gravísimo, xa solicitamos por enésima vez a súa dimisión durante o pleno, pero evidentemente temos registradas máis iniciativas que registramos a pasada semana para interesarnos polo número de camas e de vacacións do persoal e saber un pouco de que maneira van a decidir ou están a decidir como se van a efectuar ese peche de camas. Cando estivemos en Lugo visitando o ULA, o xerente nos dicía que a estas alturas aínda non sabían como iba a ser ese peche, pero é evidente que onte se confirmou no pleno que se vai a voltar a producir un ano máis, o cual a nos nos parece un escándalo tendo en conta as listas de espera existentes e os colapsos que tamén se sufriron nas urxencias e nos hospitais nos meses de verano nos anteriores anos. Pero o motivo principal desta rolda é denunciar pois, a introducción ou a continuidade na introducción dos lobbies empresariais de presión dentro da sanidade pública e, sobre todo, no que ten que ver co nomeamento de Ramón Ares como novo director de asistencia sanitaria do Servizo Galego de Saúde. Sabedes que a dimisión, non sabemos se voluntaria ou non voluntaria, do xerente, do Chubi, provocou outro cambio máis xa o enésimo dentro dos cargos da Consellería de Sanidade, que o director da asistencia que tiñamos atabado agora, o señor Rubial, pasou a ocupar ese cargo e que, polo tanto, foi nomeado Ramón Ares como novo director de asistencia sanitaria no Servizo Galego de Saúde. A nos parecenos unha barbaridade que este señor, que representa a un lobby de presión empresarial como se dixa, poida ter un cargo, un alto cargo, dentro do Servizo Galego de Saúde. Non é, dende logo, unha excepción, porque, desgraciadamente, xa ven sendo habitual que a propia Consellería participe con este lobby e que outros altos cargos participen deste mesmo lobby, pero, en concreto, este señor non só é que participe, que é vocal do propio lobby de presión e, polo tanto, dende ABE queremos que todas as galegas e galegos coñezan a gravidade do que aconteceu esta semana con ese nomeamento e do que está a acontecer na nosa sanidade. Non imos parar ata que isto sexa vos populi e ata que a xente saiba que están tomando as empresas privadas a dirección da nosa sanidade pública. Este señor representa ese lobby de xerentes e de empresarios que defende tanto el como o propio lobby públicamente a privatización da sanidade. Ele manifestouse en moitas ocasións públicamente defendendo a entrada de empresas privadas dentro da sanidade pública e nos parece moi ben que este señor poda traballar nunha empresa privada, pero entendemos que iso é incompatible coa xestión dun servizo público. Xera un conflito de intereses que deberá de ser inadmisible dentro de un ámbito tan importante como é calquera, pero este, sobre todo, a sanidade pública, pois moito peor. Entendemos que representa, e ele e o resto de persoas que forman parte deste lobby, os propios liquidadores da sanidade pública, os intereses das empresas que ven a nosa sanidade como posibilidade de negocio e non como un dereito dos galegos e das galegas, e hai que recordar que, como moitos outros lobbies, ten os seus patrocinadores, non? E unhas das empresas máis importantes, hai dúas fundamentais, son dous laboratorios, son Celgene e Janssen. O primeiro nos vende os fármacos para o mieloma múltiple, algúns deses fármacos, e o segundo, curiosamente, nos vende ou ten un
contrato con o Ministerio de Sanidade para vendernos o lisio, que é un dos tratamentos para hepatite C, que precisamente sabedes que temos preguntado en diversas ocasións como de onde vai salir, fai creo que 2 semanas, a financiación para eses tratamentos, ainda non o sabemos, e curiosamente pois, este grupo empresarial do que forma parte o novo director da asistencia na Consellería de Sanidade pois, está patrocinado precisamente por estes laboratorios, non? Estes laboratorios que pertencen á Asociación de Laboratorios Americanos, que é outro lobby, ademais, de presión, pois, obviamente para defender os intereses deles, non? Que é a compra de fármacos con patentes por parte dos sistemas públicos de sanidade. Entendemos que esta xente e estes lobbies non poden xestionar a nosa sanidade e obviamente imos pedirlle a Consellería de Sanidade que obrigue a dimitir tanto este señor que acaba de tomar posesión do seu cargo como o resto de persoas, altos cargos da Consellería de Sanidade que estén nestes momentos defendendo as posicións de calquer lobby empresarial como por exemplo é Senisa. Entendemos que deberá ser incompatible, é un escándalo que está a suceder e que estas persoas que xestionan o espolio do patrimonio público poidan estar aí. E en relación tamén con isto, imos preguntarle a Consellería de Sanidade que fai, que pintan os altos cargos da Xunta da Consellería de Sanidade, cargos desta Consellería dentro deses lobbies, porque temos o día 6 de maio hai un acto que organiza a EOC, que é unha asociación empresarial, unha asociación patronal encargada de defender os intereses das grandes empresas. Esta asociación de empresarios na que está el Corte Inglés, Danone, Mercadona, Nestlé, Carrefour, a Pepsi, é dicir, todos os que se queren facer cos sistemas públicos, non só de sanidade, sino de absolutamente todo, que o seu presidente de honra é o señor Roig, o presidente de Mercadona, pois ese lobby empresarial de presión organiza unhas xornadas nas que vai participar Marcos Santos, responsable da área de xestión da Consellería de Sanidade, relacionado con todos os procesos de Innova Saúde e Hospital 2050, é dicir, todos os procesos de privatización das innovacións sanitarias na Consellería de Sanidade. Polo tanto, nos ten que aclarar a señora Mosquera que é o que está pasando e por que se está facilitando o espolio dos recursos públicos para as empresas privadas, cando ademais toda a innovación e a investigación está privatizada e os nosos mozos e mozas que poderían estar traballando aí están tendo que verse forzados tamén á emigración. E en terceiro lugar, xa para rematar, ante os novos datos desta operación púnica, ante a trama de corrupción que vende destapar a Fiscalía desa presunta financiación irregular do Partido Popular, tamén con pagos ilegais da empresa Indra na Comunidade de Madrid, imos tamén preguntarte pola situación que ten esta empresa con relación á Consellería de Sanidade. Sabedes que esta empresa é a responsable do desenrolo das historias clínicas no Servizo Galego de Saúde, é unha empresa fabricante de armamento que foi privatizada no seu día polo goberno rato Aznar e que a día de hoxe, aparte de xestionar as nosas historias clínicas con datos moi sensibles, non? Porque son os nosos datos persoais e de saúde, é a empresa que agora mesmo ten privatizada esa plataforma tecnolóxica de asistencia domiciliaria con Telefónica, que está con Telefónica desenrolando a asistencia sanitaria a domicilio pois, a través de medios telemáticos. Polo tanto, entendendo que xa é a segunda empresa, a primeira foi Cofelic, relacionada coa trama púnica na que se ven inmiscuído o Partido Popular, unha vez máis, neste caso, imos voltar a preguntarte, como fixemos na anterior, a Consellería de Sanidade pola posible relación pois, con esta trama, se existe ou non, e, evidentemente, pedir os datos deses investimentos en Innova Saúde e no Hospital 2050, que, como sabedes, están totalmente rodeados de opacidade, non sabemos realmente en que se invisten eses cartos e imos solicitar de contas sobre a innovación
a Consellería de Sanidade. E, polo tanto, resumindo, a Consellería ten introducidos todos os lobbies de privatización dentro da nosa sanidade e, dende logo, non imos parar ata que todas as galegas e galegos coñezan este despropósito e denunciar que estas persoas non poden formar parte, non poden ser altos cargos da Consellería de Sanidade e non poden ser que nos pasen a xestionar a sanidade pública dos galegos e das galegas. Que exactamente se dice? Se dice, pues, un lobby empresarial que defende, pues, a introducción de das empresas privadas dentro da sanidade. De feito, teñen un modelo para a propia xestión clínica que sabedes que a Xunta, a Consellería de Sanidade, intentou introducir varias veces, que son, pues, unha forma de organización que facilita a xestión por bloques e a entrada de empresas privadas. Este señor que ahora vai ser o señor Ramón Ares defendeu, pues, a introducción desas empresas e a implantación dun sistema que creo lembrar que se chama FQM, que é un sistema de xestión para a propia xestión clínica. É unha sociedade de directivos e de xestores de sanitarios e evidentemente relacionada coas empresas privadas. Bueno, a propia conselleira participou en varias ocasións en xornadas organizadas por Sedisa, estes señores tamén, algúns dos xerentes do Servizo Galego de Saúde tamén, este señor de feito foi xerente de varios dos nosos hospitais públicos, entre eles creo lembrar que o DC, é dicir, que realmente están dentro dos altos cargos que teñen que xestionar a sanidade pública, nos parecemos un escándalo. Claro, o sea, na súa vida privada, evidentemente, pode facer o que lle dé a gana. Non o que entendemos é que ten que ser incompatible a defensa da empresa privada e das privatizacións coa xestión pública, porque entón o que estamos é inducindo un conflito de intereses e facilitando a porta xiratoria, introducindo xente que o que está defendendo é os intereses das empresas, non o dereito á sanidade das galegas e galegos. Pero non só desta persoa, sino de todos, porque xa, vamos, isto é a gota que soborda o vaso, nos parece xa un escándalo.